Bueno, Mar, quizáis esta sexa a entrevista máis agardada por saber que vai pasar con vos. Canto imos coñecer do voso futuro nesta entrevista? Bueno, pois me alegro de que fagas esa pregunta porque eso quere decir que o que faga Móvete é relevante. Polo tanto, bueno, eu creo que podemos sacar boas conclusións. Mar Blanco Casais, que tal? Pois moi ben, encantada de estar aquí contigo, Rubén. Falta menos dun ano para as seguintes municipais e iso quere dicir que xa pasaron 3 anos. Como foron estes 3 anos de legislatura? Bueno, pois foron 3 anos, polo menos a primeira parte, bastante movidita, co cambio de alcalde. Foi un ano de incertidumbre en canto a que ben sabíamos, non, que era moi posible que José López abandonara o seu puesto de alcalde para dar o salto á Xunta de Galicia e a incertidumbre de quen iba a quedar nese papel importante de alcalde ou alcaldesa da Estrada. Polo tanto, foi unha legislatura que na súa primeira parte, dende logo, tuvo moito interese político e que eu coido que despois pois foi esmorecendo, posto que o papel pois deste alcalde desde logo non tan notorio como o do alcalde anterior e tamén como facendo un pouco de autocrítica o papel da oposición tamén baixou un pouco en canto a súa actividade de denuncia, a súa actividade de crítica, non? Eu creo que en xeral tanto un goberno como oposición tivemos aí un papel bastante máis plano que na primeira parte da legislatura. A parte da autocrítica ímola deixar para despois, para o remate desta entrevista, pero quizáis a gran pregunta é: vais a presentar Móvete ás seguintes eleccións? Bueno, pois, dende logo, dende Móvete é unha pregunta que nos levamos xa plantexando uns meses e que, bueno, pois decidimos darnos o verán para reflexionar sobre eso e posiblemente de cara a mediados de setembro tomemos esa decisión. Entendemos que en política, non, parece que xa falta menos de un ano para as eleccións municipales, non? E que como xa se empezan a esclarecer os posibles escenarios en canto a quen se presenta, quen encabeza, como se van a configurar as candidaturas, pero logo é certo que tamén hai outra lectura e en política os tempos transcurren de unha maneira diferente. En pouco tempo poden pasar cuestións que cambien o escenario político e nós eso temos moi en conta, non? A situación política de Móvete a nivel local pois é unha situación estable porque Móvete é unha forza política de carácter local, é un proxecto que únicamente se centra nos intereses da Estrada, formada por persoas 100% estradenses e que poñemos o eixe político en cuestión local e non dependemos de ningunha outra forza ao marxen do noso concello. Pero sí que é certo que Móvete está encuadrado, ou estivo encuadrado nun espacio político global e máis do espacio Podemos, do espacio das mareas. E iso, todo ese espacio, lamentablemente, esmoreceu ou está en proceso de facelo ou, desde logo, pinchou bastante e iso, indirectamente, pois afecta ao noso proxecto local, non? Por iso que, ante esas circunstancias, pois merece unha reflexión profunda pola nosa parte. Porque como vos pode afectar ese pinchazo do ámbito de Podemos, Mareas, etcétera? Bueno, pois nos pode, dende logo, pois afecta de unha maneira en cuanto a que perdes presencia no escenario político. Nós, aínda que
como digo, a nivel local, pois somos totalmente independientes, somos un partido propio, independiente de calquera outra ferramenta política a nivel galego ou a nivel estatal. É certo que nos temos implicado en campañas, en eleccións galegas, en eleccións xerais, con outras forzas políticas. O feito de non participar con esas forzas políticas cada vez que hai procesos electorais en outros ámbitos nos deixa fora do escenario político. Despois tamén hai que entender, a través dos medios de comunicación, que os partidos de sempre, os partidos tradicionais, teñen unha repercusión pública e política diariamente. Nos carecemos de eso, porque somos un proxecto local. Tamén, a nivel da prensa local, cada vez o espacio político é menor e a xente, debido á desafectación política, se interesa menos polas noticias de política. Polo tanto, o que faga Móvete cada vez ten menos trascendencia nos medios de comunicación e o non ir de alianza con outros partidos nos deixa un pouco fora de xogo. Antes de continuar con ese tema, imos dar por zanxado xa a parte da continuidade ou non nas eleccións. Como vai ser o proceso? Bueno, pois o proceso, como che digo, non temos aínda unha data fixa, pero vai a ser a volta do verán. Vamos a ter unha asamblea onde vamos a analizar cal debe de ser o papel de Móvete de cara ás próximas eleccións municipais. Eu creo que o primeiro que temos que definir é o papel que vai a xogar Móvete. E a continuación, en caso de que se decida de que Móvete pois ten que ser un proxecto continuista, recordo que a primeira vez que nos presentamos foi no 2015, foi a primeira vez que nos presentamos 3 veces, iríamos por unha cuarta, unha vez que eso se decida, logo toca pois decidir quen vai a candidatar o proxecto político de Móvete. E aí, bueno, pois eu teño un papel importante, non? E é decidir se vou a continuar ou non, e non é unha decisión que non podo tomar ata que se diga se Móvete se vai a presentar ou non. Pero, en todo caso, por moito que eu poida ter ganas de presentarme, creo que é importante, por saneamento democrático, poñer o cargo da cabeza de lista a disposición do partido e das persoas que se sentan representadas en ese partido, porque, bueno, Móvete se presentou 3 veces ás eleccións municipales, comigo de candidata, e creo que pode ser interesante que se abra pois un pouco a porta a que outra persona pois poda ser a cara máis visible de Móvete. Eu gustaríache repetir. Bueno, eu xa o teño dito en algunha ocasión que me preguntaron por este asunto. Eu me sinto moi orgullosa do papel que xoguei en Móvete, a verdade, desde a humildade. Creo que fixemos moito con a axuda de moitos veciños e veciñas que nunca antes estiveran en política. Sempre me sentín moi apoiada e moi respaldada, non solamente por a xente que formaba parte de Móvete, que forma parte de Móvete, pola xente que co seu voto apoiou Móvete, sino en xeral por toda a veciñanza estradense, votara a quen votara e se representara cos colores políticos que se representara. Sempre me sentín moi apoiada, moi respaldada por todo o mundo e en ese sentido, pois a forza e o cariño que colles da xente pois che axuda a seguir aí. A min agora me pesa máis a responsabilidade política de abrir o proxecto a que outra persona encabece que a ter que ser eu. A mí me gustaría que o que representa Móvete teña continuidade na política estradense, pero eso non quere decir que teña que ser eu. O bonito, de feito, é que haxa máis persoas que estén dispostas a continuar con este proxecto, por suposto, comigo ao lado, detrás, para seguir traballando en algo moi ilusionante no que creemos. Voltando a un dos temas que introduciches antes, que foi o da presencia mediática da oposición, que pasou con Móvete? Porque apenas o vimos nos medios. Bueno, vamos a ver, como che digo, a forma de traballar en política
en política local é un pouco diferente, bueno, un pouco, é moi diferente a como se traballa en política en outros ámbitos, non? No ámbito galego, no ámbito estatal, non? En política local, hai, dende o meu punto de vista, hai dúas bancadas, non? Hai a bancada do traballo máis institucional, que é o pleno, as comisións, as cuestións que se debaten aí, que se tratan aí, e logo hai máis de estar a carón da veciñanza, vale? Como altavoz de todo eso están os medios de comunicación, que, por certo, unha das novedades da política local, pois é precisamente o xornal, que antes non existía, lamentablemente, e agora pois é un altavoz, creo que cada vez máis importante, porque creo que cada vez tamén máis pois os medios de comunicación tradicionais pois lle dedican menos espacio á política, quizáis tamén porque a xente cada vez está máis cansada das noticias políticas, non? Eu creo que todo iso nos vai retroalimentando, non? Cada vez se le menos, cada vez xeneras menos, pero, bueno, eso non quere dicir que non haxa traballo institucional. Eu creo que Móvete sempre ten presenza pois nas comisións, nos plenos, con un argumentario sempre sólido e do lado da esquerda, quer dizer, con o noso discurso, a nosa estrategia política sempre está aí. O que sí é certo é que a repercusión a través dos medios de comunicación pois é menor, e non porque pasara nada, sino porque cambian as formas, non? Tamén cambian os intereses das persoas a hora de que páxinas elexir do periódico para ler, non? Entonces eu creo que un pouco nos retroalimentamos e cada vez facemos menos fincapé en esa presenza mediática, non? Pero iso non quere dicir que non haxa un traballo institucional. Logo, o traballo máis a pé de rúa, dende logo, eu creo que sempre estamos ao carón da xente, non solamente eu, sino tamén pois, o resto de compañeiras, de compañeiros de Móvete, para recoller queixas da veciñanza, para elaborar propostas, que, bueno, hai que decir que, e isto pois, tamén nos influye, non? A hora de estar nun goberno cunha maioría absoluta tan aplastante, non? Que foi crecendo pois nas últimas eleccións, xa non na última, sino nas últimas, pois isto tamén fai que as propostas que defendemos e que plantexamos dende a oposición pois teñan pouco éxito, pouco impacto no goberno actual, non? Eles teñen o seu propio proxecto que o que sacan adiante, non? E as propostas dos partidos de oposición. Entonces isto fai que nós tamén canalicemos máis o noso traballo a nivel propostas de cara a un programa electoral para de cara a si en algún momento pois Móvete ou os outros partidos que estamos na oposición podemos gobernar. É dicir, que unha maioría absoluta tan aplastante do Partido Popular como temos na estrada, calquer proposta que presente a oposición está abocado ao fracaso. Por lo tanto, o traballo da oposición é moi limitado. Queda máis ben enfocado a denuncia, vale, que a un traballo de propostas en positivo, porque con unha maioría tan absoluta queda tapado totalmente. Ainda así, hai propostas da oposición que saen adiante, así estás me vindo agora mesmo a cabeza a proposta que fixo o PSOE de ter un transporte no rural para a xente, pero non crees que ter unha maior presencia nos medios podería vos axudar de cara ás eleccións? A ver, dende logo todo axuda absolutamente todo. En canto a esa proposta de mellorar o transporte no rural, é unha proposta na que se ven traballando dende a primeira legislación onde Móvete tivo representación municipal, porque xa se recolleu en varios informes, foi obxeto de varias mocións, non? O que pasa que as cousas,
a mellor non salen no momento que ti as presentas, sino que teñen todo un historial hasta que lle chega un momento de, bueno, pois agora recollen. Pero, bueno, aínda con todo, esa é unha proposta lamentablemente pouco ambiciosa, posto que o que necesita o rural pois ser ter un transporte que funcione a demanda, que esté económicamente respaldado para que os veciños e as veciñas do rural non teñan esa barreira a hora de vir á vila ou incluso a área sanitaria de Santiago cando necesitan, non, a demanda. Sin embargo, lamentablemente, aínda non é así. A xente do rural que non dispón de vehículo propio, que non pode conducir, aínda se sinte bastante aillada. O transporte público existente non cubre a demanda que realmente se necesita nun rural tan disperso como é o noso. E sí, contestando a túa pregunta, sí, efectivamente, o que pasa que, bueno, temos que calcular o coste-beneficio, non? Eu creo que algún compañeiro da oposición tamén xa ten falado desto. Cando a túa vida privada, o teu traballo non está, non é liberado, non tes unha liberación política, obviamente, como teñen varios membros do grupo de goberno, o ter que compaxinar a túa vida personal coa vida política fai que non teñas tanto tempo como desexarías ter para poder atender pois o traballo da oposición, que, dende logo, o traballo da oposición podría ser un traballo a xornada completa os 7 días da semana, vale? Non solamente cando vas a plenos, a comisións ou cando apoias os veciños nesta reivindicación ou na outra, non? Eu estou moi segura de iso porque, de feito, así o fixen durante moito tempo, non estar o 100% do meu tempo traballando na política local, pero lamentablemente iso ten os pés moi cortos, posto que igualmente tens que ser responsable coa túa vida profesional, coa túa vida persoal, e iso fai que ao final o tempo sexa limitado e non chegues a todo. De cara ás seguintes municipais, en que creo que xa deixaches de ver cal vai ser a túa resposta, crees que a esquerda pode gobernar? Bueno, mira, eu creo que podemos estar en un escenario bastante motivador. Eu quero ser sempre optimista, cos pés na terra. Non quero tampouco deixarme levar pola ilusión, non? Porque eu creo que hai que ser realistas desde un enfoque de confianza e de optimismo, pero hai que ser realistas. Eu creo que a Estrada é unha plaza complicada. Aquí estamos instalados dunha maioría absoluta do PP, como dixen antes, que cada vez ten máis apoios. Sin embargo, hai un novo escenario que é o de cambio de candidato do Partido Popular, e iso, dende logo, abre unha fiestra á esperanza. Está claro que José López pode gustar máis, pode gustar menos, pero era un candidato con moito tirón electoral, e Gonzalo Louzao, dende o meu punto de vista, a nivel personal, é unha boa persona. Me gusta decir que caime ben, non teño, gustame tomar un café con el de vez en cando, e aquí tamén lle mando os meus parabéns públicos porque acaba de ser pai. Sin embargo, non está claro que el vai a ter o mismo tirón electoral que José López, non? Entonces, eso abre unha fiestra a esperanza de que poida haber a posibilidade de que a esquerda unida teña posibilidades, como xa tuvo en outras ocasións, de, entre todos, conseguir máis número de votos que o Partido Popular. Eu creo en esa posibilidade. De feito, iso pasou tanto na primeira como na segunda legislatura de López Campos. Entón, crees que a esquerda se podería unir nunha única candidatura? A ver, eu creo que sí, e así o teño comentado abertamente cos
con compañeiros da oposición e, dende logo, é algo que falamos moito en Móvete. Que pasa? Que os partidos, os outros partidos políticos non están dispostos a renunciar ás siglas, seguramente, vale, isto, bueno, non quero falar por ninguén, creo que é cousa de que eles expresen, non? Dende logo, Móvete é un partido en este sentido donde antepoñemos os proxectos políticos en defensa dos veciños e das veciñas estradenses en detrimento das siglas. Si apartamos as siglas, si facemos un proxecto de consenso marcando as prioridades para a veciñanza estradense, eu creo que non habría ningún problema en que a esquerda pois fora unida, pero isto sí que me parece pois tamén unha utopía. Imos xa coa parte da autocrítica. Imos comezar polo que se podía ter feito mellor. Que foi? Bueno, eu creo que, a ver, e eu digo tamén, honestamente, sinceramente, non? Todo se pode facer mellor, non? Todo se pode facer mellor. O que pasa é que, lamentablemente, pois, como che decía, o tempo é limitado, as forzas son limitadas, e a vida, ao final, no día a día, pois hai que priorizar pois, un montón de cousas, e iso fai pois que non poidas dedicarte ao 100% o traballo político que, dende logo, require un esforzo 100%. Pero, por eso, as oposicións, a veces, a nivel política local, non falo de outros ámbitos, obviamente, pero por eso as oposicións a nivel política local, a veces se ven desde fora como proxectos que non están á altura, pero porque precisamente dende a oposición non solamente te podes dedicar á política 100%, sino que tens que atender outros ámbitos das vidas, non? E iso pois dificulta, non? Dificulta pois a denuncia política, as propostas, o impacto do traballo que faz, e o traballo cos medios, estar aquí, estar ali. Non se chega a todo e iso pois está claro pois que é un debe que nos queda. Agora sí, que é o que se fixo ben? Que foi o que mellor se fixo ao longo desta legislatura por parte de Móvete? Bueno, pois eu creo que unha cousa que a min me parece importante, non, tamén, sobre todo, nestes tempos que corren, non, de confrontación política, de crispación, que o único que fai, e aquí falo a nivel xeral, vale, que o único que fai é desgastar a política e ver como que os cidadáns vexan a política como algo malo, como algo relacionado coa corrupción, coa falta de valores. Pois eu creo que eso, dende a política local e tamén coa contribución de Móvete, conseguimos pois que nas cousas donde todos podemos estar de acordo porque son cousas que benefician ou que poden axudar a beneficiar pois a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas, pois nós non temos ningún problema en defendelo como se fora noso, en apoialo, non? Eu creo que se algo nos pode identificar é a coherencia política e a honestidade, con toda a humildade o digo, os valores na política eu creo que son importantes e, sobre todo, esa camiseta do estradensismo en detrimento das camisetas das siglas políticas. Moitas grazas. A ti.